Os protagonistas de Ternera Gallega hai que pensar que son fundamentalmente os gandeiros co da historia pois fixeron eh, e mantiveron esa actividade despois tamén as industrias cárnicas que fan o esforzo eh, de, de distribuíla fora de, do que é o territorio de Galicia e efectivamente o ano pasado aproximadamente un 53-54% xa se comercializou no resto de España bueno, Este éxito non se, se reflete nas vendas senón tamén nas enquisas, máis do 50% dos españois din que é a mellor carne de Ternera que, que bueno, probar Eh, efectivamente, a carne de, de tenreira galega parece consumidor que busca unha carne tenra, xugosa, con, con sabor, pois eu creo que non o vai a defraudar. Por lo tanto, a xente que aproba pois non queda disgustada do produto e incluso comparativamente con outras carnes que ca hai no mercado, pois estamos por encima da media. En este momento no que as exportacións parece que están salvando a balanza económica de España, a Terreira galega plantease un salto fora de España? Bueno, ese é unha, é unha das apostas de futuro. De feito, hai algunha iniciativa en exportación, pero son casos moi puntuales aos países próximos, fundamentalmente Portugal, pero eu creo que iso era un, é un dos retos de futuro que ten a IXP, tratar de ter unha maior presencia nos mercados foráneos. E bueno, máis aplicacións, é dicir, a, a tenreira galega podese comer como, como, como se produce de maneira natural, pero podese uh -huh. facer moitos produtos elaborados e o óptimo, creo, segundo a súa opinión, é que se fixaran tamén aquí en Galicia, que esa transformación claro, sucedera sucederá no noso país. Efectivamente. Eh, con o novo regulamento da IXP que puxemos que se aprobou fa e dous anos, e hai a posibilidade de facer produtos elaborados e semi-elaborados en base á carne de ternera gallega. E esos produtos o ideal que se fixeran en Galicia para que o valor engadido quedara pois, nas industrias nosas. E, ademais, sobre todo, porque eso lle daría garantía a esos produtos, o saber que están feitos con carne da ICP. E iso será posible, conseguilo? Si, sí, eu penso que si, sí, de feito xa hai algunha iniciativa con algún tipo de carne picada, de hamburguesa, de carnes recheas, eu creo que é un tema que dentro do que é o mercado da carne en, en Galicia e en España ainda non está moi estendido, pero se nos fixamos polo que pasa en outros países de Europa, digamos que esos produtos xa elaborados e semielaborados teñen unha presencia moi significativa xa nos lineales de venta. Eu creo que tamén hai que facer unha aposta nese sentido, xa que ese é un campo que abre bastantes posibilidades comerciais. Posibilidades de negocio e, demais, nestes momentos nos que estamos, quizáis eh, eh, funda as garantías da calidade. Acabamos de asistir no. a unha fraude neste caso non sanitaria, era unha fraude económica de etiquetado, coa carne de cabalo presente precisamente en produtos elaborados. Isto eliminaríase? Bueno, vamos a ver, o tema do, da carne de cabalo efectivamente é unha fraude, é unha fraude máis de carácter económico, non é unha fraude de carácter sanitario, pero efectivamente se ve que no etiquetado moitas veces se xoga un pouco ca información. Entón, aquí habería a posibilidade de, de etiquetar o produto e, e facendo referencia á carne que se utiliza para a súa elaboración, e iso estaría garantizado pola propia IXP. Jesús González, moitas grazas por achegarnos as últimas novidades de Ternera Gallega e cara donde vai o seu futuro. Moitas no grazas e moi bons días. Temos precisamente unha última hora sobre outra empresa galega. As accións de Pescanova acaban de converterse nas que máis soben de toda a bolsa española cun repunte do 28,89%, unha alza que continuaba despois de estar inhibidas uns minutos. Seguiremos moi atentos á bolsa de Madrid a ver como van evoluindo estas accións de Pescanova despois dos últimos días coa súa cotización